A Manuel Castiñeira, recén operado do xeonllo, e a Camí, ausente pola enfermidade da súa nai. En fronte ao Sporting de Xixón B de Abelardo, e no banco local, outro produto da canteira de Mareo. Manolo Sánchez debutou con vitoria. O Racing gozou de maior posesión, pero con pouca chegada, e o Sporting creou o seu maior perigo, o contragolpe. O poste e a cabeza de Sergio evitaron a gran ocasión de Pablo Acebal. Sen accións locais destacadas ata o descanso, a imaxe e o xogo dos ferroláns mellorou na segunda parte. Os cambios resultaron decisivos para que o Racing empezara a ulir a esencia do gol. La Matina entrou no minuto 24 e 6 despois o Racing sentiu que recuperaba a un xogador que xa fora decisivo na anterior temporada en segunda B. Os regates e o gol levaron a asinatura do francés. Co marcador a favor, os locais pecaron en relaxación. O Sporting viu espacios e sorprendeu cando Nacho Casas sacou rapidamente unha falta. Lázaro marchaba cara á porta e Llamas chegou tarde para frealo. Penalti no tempo engadido, os 3 puntos perigaban, pero Sergio salvounos para o Racing cunha gran parada. Son os primeiros para unha conta que pretenden investir no regreso á segunda división.